Bo día, amigos e amigas da Asociación de Gaiteiros Galegos. Nos atopamos aquí no confinamento, hoxe no conservatorio. Cabalgamos entre o conservatorio e a casa de cada un para esta cuarentena que está decretada polo estado de alarma, motivo polo que non podedes celebrar físicamente este 7º memorial Enrique Otero. É unha mágoa que por estas circunstancias teñamos que facelo desta maneira virtual, como se está a facer todo case no último mes, pero estamos seguros de que en edicións vindeiras estaredes aquí e poderedes disfrutar da figura dese grande gaiteiro que foi Enrique Otero, quizáis un pioneiro no mundo da gaita aquí na zona de Vigo e en Galicia. É unha persoa a que merece ensalzar a súa figura a través deste memorial. Non decaigades nesta labor, espero vervos no 2021, no mes de abril, como sempre. Un saúdo e ata sempre.